Ola, na clase da semana pasada falamos do ollo, de que era, cales eran as súas partes e hoxe imos decir que funcións ten cada unha delas, así que comezamos. O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que, funcionando sincronizadamente, conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe falaremos dos ollos e, concretamente, para que serve cada parte do ollo que vimos no vídeo anterior. Empezamos coas pupilas. As pupilas son eses circuliños negros que están no centro do ollo. Son as encargadas de que a luz entre no ollo regulándose automáticamente. Se hai moita luz, a pupila faise máis pequena e se hai pouca, dilátase. O iris é a parte do ollo que vixía e controla a cantidade de luz que pode chegar á pupila. Pode mudar de cor sendo azul, marrón, verde ou negra. A córnea é unha capa case transparente que protexe ao ollo de todas as súas partes internas e, ao igual que o cristalino, axúdanos a enfocar os obxectos. Está diante da parte branca do ollo a esclerótica. A glándula lacrimal é a parte do ollo que produce lágrimas. As lágrimas son moi importantes xa que proporcionan oxíxeno e hidratan o ollo manténdoo húmido, evitando que se seque. As pálpebras protexen ao ollo de obxectos extraños que poidan querer entrar e danalo, como as areas, a terra ou os insectos. Tamén se cerra se hai moita luz. Para facelo ábrense e péchanse involuntariamente varias veces por minuto. As pestanas teñen unha función semellante á das pálpebras, pero ademais son o parasol dos ollos, dándolle sombra aos mesmos cando hai moito sol. As cellas protexen aos ollos dos líquidos, é dicir, impiden que entren no ollo as goteiras da chuvia ou suórdanos á fronte. O cristalino. Grazas a él, somos capaces de enfocar os obxectos a diferentes distancias. Se non funciona ben, empezamos a ver borroso. O nervio óptico é o transportista das imaxes que envía a retina ata o cerebro. A retina, sita no fondo do ollo, está formada por milleiros de células sensibles á luz
encárgase a través do nervio óptico de enviarlle toda a información ao cerebro. Isto é todo por hoxe. E agora... Generate by AI. Tócache. E que función ten a esclerótica? A esclerótica é un tecido branco e fibroso que dá robustez ao ollo e que vai dende a parte dianteira, onde está a córnea, ata a de atrás, onde se sitúa o nervio óptico. Gran resposta! Podes atoparme escribindo @profiaracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa página web profiaracelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.